Que tal? Como estades? Benvidos a este Enxowich número 13. Sei que é o Enxowich da mala sorte. O número 13, esperemos que non pase nada, que non me estoure un foco aquí, que non me dé un vaído, que non desmalle aquí, porque sería altamente problemático. O primeiro que teño que facer antes de nada é darvos as grazas en nome de todo o equipo de deportes da Televisión de Galicia, de toda a xente que pasamos por aquí dende hai moitísimo tempo, porque, atención, vamos a ver isto, compartir pantalla, vamos ver isto. Hoxe, o Enxogo chegou aos 25.000 seguidores, aí o tedes, 25.000 seguidores, 25.000 seguidores, aí o tedes, 25.000 seguidores. Así que o primeiro que temos que facer é darvos as grazas, moitísimas grazas de verdade, por estar aí sempre, por apoiarnos. E a seguir temos que decir que hoxe vamos ter a dos auténticas estrelas do fútbol neste caso, do fútbol feminino a Tere Velleira e do fútbol masculino a Iago Iglesias, o adestrador que pasou por aquí fai un par de semanas e, casualidade, ficharon. Por qué? Porque damos boa sorte. Iso é así, damos boa sorte, entón, bueno, pois resulta que o ficharon no Zamora. Así que hoxe vai repetir en Showich dentro dun anaquiño. Pero antes de nada temos que ver a entrevista con Tere Velleira. Digo temos que ver porque tivemos que gravar hoxe pola tarde. Hai unhas horiñas, porque sabedes que está concentrada ca selección española feminina, que está disputando o clasificatorio para o Mundial, entón tivemos que falar con ela pola tarde, porque non se podía. Ahora mesmo está cenando, ten que ir á cama, xa sabedes o protocolo das eleccións e demais. Así que, sen máis dilación, deixo vos que a entrevista e despois teremos a Iago Iglesias, vale? Así que estade por aquí, agardade por aquí, porque ten unha pinta maravillosa, poucos me parecen para o que merecen. Bueno, 25.000... grazas e de verdade, sodes unha maravilla, de verdade, dígolo de verdade. Así que quedades ca entrevista completa a Tere Velleira, 20 minutiños de maxia dunha das futbolistas con maior proyección do fútbol galego. Ala, adiante Tere Velleira, que te queremos ver. Dalle pa aí. Aí está. Teresa Velleira, que tal? Boas tardes, como estás? Hola, buenas, moi bien. Bueno, imagino que... non sei, como é a tua volta á selección, como estás? O sea, supoño que moi, non sei, nerviosa. Bueno, nerviosa al principio, ya mejor, pero muy contenta, ¿verdad? Porque me llamase otra vez Jorge y que haya contado conmigo después de pasar 2 meses así reguleros y nada, pues muy contenta aquí con todas las compañeras. Estaba antes repasando un pouco pois como vai a clasificación da selección e demais, a verdade é que outro día foi espectacular, non? Te xogaches sobre media horiña, máis ou menos, non? Un pouco menos de media hora. Como foron as sensacións? Xa sei que as Illas Feroe non é un rival destes que digas de entidade loucura, pero imagino que aínda así, va a ganar 0-12, tuvo que ser unha pasada. Sí, la verdad que, pues bueno, las sensaciones dentro del campo son muy buenas. Al final, cuando salgo, todas las compañeras de aquí pues me lo hacen muy fácil, es muy fácil jugar con ellas. Y el resultado, pues bueno, al final, aunque parezca fácil, no lo es. Yo creo que hay mucha exigencia aquí en este equipo y pues gracias a eso se dan esos resultados. Y o sea, vivir partidos así con la selección, pues es una pasada, es un privilegio. Non sei como para ti, despois de todo o que pasaches, non? Porque eres unha rapaza supernova, eres do 2000, me parece. Non sei como é para ti pasar tan rápido de estar xogando pois en Pontevedra, nas categorías inferiores, tal, chegar ao Depor, subir co Depor, facer un temporadón co Depor, fichar polo Madrid, ir á selección e agora estar xogando unha clasificación para o Mundial, que foi en cuestión de 3 anos todo isto. Sí, la verdad que pues me llegó todo muy rápido, pero bueno, aunque llegase rápido lo aprovecho y siempre quiero más y igual a veces es difícil ver dónde estás, pero bueno, siempre pues me intento mantener con los pies en la tierra y ver dónde estoy y aprovecharlo, porque son oportunidades que son únicas y que todas las futbolistas queremos vivir.
Sabes o que me dan a miña sensación personal, é que eu non te coñezo nada, pero dáme a sensación de que eres unha rapaza que disfruta moito do momento e disfruta moito das oportunidades que lle van xurdindo na vida. Non sei se é un pouco así. Sí, al final hay que disfrutar cada momento porque pues no sabes cuándo puede ser la última vez que vengas aquí y hay que trabajarlo y para que así sean muchas veces las que pueda venir y vivir momentos como los que viví en estos últimos años. Donde estades agora? Estades en Sevilla? Estades nas Rozas ou por onde andades? En Sevilla nos En quedamos aquí. Sevilla? Ostras, e de tempo que tal? Porque por aquí xa che digo que en Galicia ahora mismo está un conxelador xigante e estámoslas pasando, pero canutas, porque fai moito frío. Que tal de tempo Ya, tedes aí? ya me dice mi familia, pero Sí, aquí el sol. en serio? Sí, Xogar na Cartuja que tal? pues una pasada, la verdad. O sea, es un Uh, estadio súper bonito, súper grande. No podemos estar mejor, las instalaciones y todo, pues estamos muy bien. Estás contenta? Sí. Sí. É que estás sorrindo todo o rato, fai moita gracia. Bueno, non sei, a min gustaríame facer un pouco un repaso pola túa traxectoria, non? Pola túa vida, falar tamén un pouquiño da selección, do teu rol na selección, e para falar un pouco da túa vida, eu creo que o primeiro que temos que mostrarlle á xente que vai estar vendo isto, sen dúbida, é isto. Este momento no que co Dépor, pois, bueno, contra o Femarguín ascendedes á primeira división. Eu creo que para ti, bueno, foi o primeiro paso, non? Imagino. Sí, al final yo llegué al Depor y el proyecto era de ascender en el menor tiempo posible y pues a la tercera fue la vencida y ese año pues pudimos subir y fue pues como el primer objetivo que me puse más profesional y pues pudimos cumplirlo. Que guai, que guai. Estou vendo, bueno, as imaxes eu despois poñeriche algunha cousa, pero a min emocionábame moito escoitar a Rocío, que coñeces a Rocío Candal, a nosa compañeira, escoitala porque ata ela, ata lle caían as lágrimas a ela da emoción sen ser unha xogadora máis do equipo, porque supoño que para todo o fútbol en Galicia, o fútbol femenino, foi unha pasada este hito. Sí, la verdad que hacía tiempo que no había un equipo gallego en primera y pues bueno, pudimos conseguirlo, pero bueno, yo siempre lo dije que al final fuimos nosotras, pero hay mucho trabajo de muchas jugadoras y entrenadoras, entrenadores que lucharon por el fútbol femenino gallego y pues bueno, nosotras pudimos conseguir eso, pero eso, que se sintió de mucha gente, la verdad. Oe, na casa, sendo dunha familia de tradición futbolística como é a túa, porque, bueno, eres a filla de Milo Abelleira, eres irmá de Tomás Abelleira, non sei, como ven toda a túa explosión como futbolista? Que che din? Pues tú siempre me lo preguntan, pero es que la verdad que no somos mucho de hablar de fútbol en casa y pues me dan algún consejillo, pero Pero no que son de estar, pero que consellos che van dar, muller, se xa chegaches ti máis lonxe que eles? bueno, pero no, pero me siguen dando y yo también quiero que me los den, Sí, sí, pero sí, que no sí. somos mucho de hablar de fútbol en casa, de verdad. Pois mira, mandounos unha pregunta o teu querido irmán, Tomás, xogador do Choco, o que lle narrei moitísimos partidos. Qué miedo. No. Díxome directamente, pregúntalle de que falabamos cando chegábamos do instituto e comíamos os dous xuntos. Só os De dous. nada. Como de nada? De nada, por qué? Seguro que lo pregunta por eso. Por Es que qué? somos muy callados. La que hablaba era mi hermana. O sea, que tedes unha irmá maior, non? Sí, O sea, é a faladora. sí. Se llevó todo ella. Que guai, que guai. E teu pai logo non é falador tamén? Cando están teus pais, teu pai é falador ou non? Hablamos, pero de verdad que de fútbol lo mínimo. Ostras, que curioso, que curioso, que curioso, Mm. mola. Tamén teño unha
bueno, non sei se dicir pregunta, non sei se é unha pregunta, máis ben, algo que me dixo a túa mamá, que me dixo, pregúntalle por que non se tiraba nunca no campo da Xunqueira. Por qué? Porque no me gustaba hacerme heridas. Ah, o sea, queres ser futbolista e non te queres tirar ao chan. Pero a ver, pero que pasou? Tuvo que... La sangre me hacía marearme y vomitar. dábache como, sí, como aprensión, non? Ai, sí. Sí. Era porque Sí, era que era... cuando una vez me caí, me hice daño, mi madre dijo, esta no vuelve. Pero volví. Sí, sí. Pero porque tu nai sería que che dixo, me cago en 10. Si te volves facer daño e protestas, non volves vir ao fútbol. Non? No, ella me decía, tú sabrás, esto es lo que tiene el fútbol. Claro, bueno, pois mira, pois tiña toda a razón do mundo. Pues, Bueno, por recuperar tamén un pouco o fío da selección do que ven por diante, o martes xogades contra a Escocia, que é a segunda de grupo. Non sei como ves o partido. pues hombre, va a ser un partido muy disputado, la verdad, es de como ahí el más difícil del grupo y que va a ser muy reñido, va a ser difícil y al final es un rival que puede estar en el Mundial perfectamente y en la Eurocopa se quedó fuera por nada y va a ser un partido muy bonito y disputado. Vale, imagino que eu quero unha dedicatoria... vale, ese é o señor en xogo que está por aí, non che falei del, pero o señor en xogo é a persoa que nos está poñendo por aí os banners e demais. Eu quero unha dedicatoria especial se marcas Tere. Se marcas atreverías a facer algo? Sí, porque é moi difícil marcar. No, xa. Imagino que sí, pero atreverías a facer algo, non sei, eu que sei. Pois non sei como nos pode... Faznos unha xede en xogo. Se marcas, faznos unha xede en xogo. Yo En la serio? hago. En Sí. serio? Mira que se faz unha xede en xogo, o sea, vaste volver a tía máis viral da historia dun xogo, Mira que... No. Yo lo hago. Sí, bueno, pois xa está. Firmado. Aquí queda grabado e despois vais a emitir pola noite nun Showich que Tere Velleira se marca contra Escocia vai facer a xede en xogo, vale? Como o ultraheroe e ultrarrayo de Shin-Chan. Vale, mola. Queda dicho. Mola, queda dito. Vale, pois por seguir un pouco cas preguntas, bueno, un pouco do tema da selección, claro, o que estou flipando é cos números da selección. 35 goles a favor, ningún en contra, o sea, vendo o resto das seleccións, porque estaba así botándolle unha ollada, creo que só está a vosa altura, pois Inglaterra, que leva 33 goles a favor, pero é que é unha auténtica pasada o nivel goleador de España. Sí, o sea, es que venir aquí y ver el nivel que tienen las jugadoras, o sea, es una pasada. Yo cada día, la verdad, entrenando disfruto un montón viéndolas, viendo el nivel que hay. Y también lo que te dije al principio, hay mucha exigencia, muchas ganas de querer más, mucha ambición y eso pues al final se nota y da resultados pues como los que estamos teniendo. Estaba vendo a lista das xogadoras españolas que van estar representando na gala do Balón de Ouro. Están Sandra Paños, Irene Paredes, Gianni Hermoso e Alexia Putellas. Vaya, o que tes aí. O sea, ver esa xente xogar, o sea, eu digo en serio, a min causaríame un pouco de impresión, sabes? Ir algunha vez a xogar así con alguén dese nivel, non sei se a ti ao principio era como, onde estou, sabes? Sí, yo desde fuera ya dices, joder, qué buenas son, pues desde dentro que no sé qué decir, son muy buenas. E ti, a hora de, pois non sei, estás aí na metade do partido, imagino que ti queres xogar o máximo número de minutos posibles. Imagino, sei que é moi difícil, pero ti por ti xogarías todos os partidos posibles e todo o que queda de aquí ao Mundial e con Madrid tamén e tal. Pero telas aí no campo e ver que además ti eres moi pasadora, ver que lle podes dar unha asistencia e tal, o que che sale unha línea de pase de gol clara así, non sei, debe prestar moito, non? Debes quedar como, toma aí, deixo aí. Hombre, pues sí, pero cuando salgo la verdad que es que lo hace muy fácil y no sé, claro. Es un placer jugar con ellas. Supoño que
ti que eres unha profesional disto, mira que boa esa, ti que eres unha profesional disto, ti cando estás aí dentro xa concentrado ao máximo e listo, xa está, nada máis. Sí, eso sí, claro. Claro. Que preguntaba o señor Anxo, quen é a túa compañeira de habitación e concentración? No, estamos solas. Estades solas? Sí. Ui, que pijas. Pois cuidado en la selección, que as poñen solas. O sea, despois van cos equipos por aí adiante, na selección estades solas. Ostras, que guai. Bueno, mira, a ver, tamén... A ver, por el tema COVID. Vale. Non é por que haxa cartos, non, na selección. É polo tema COVID. Vale, non é por que haxa... Claro, non é por que haxa cartos. Digo que ao mellor está... Non é por comodidade, está. Ao mellor, Jomá, intuo que, pois non sei, se tes algunha manía ou así está mellor, non? Ter unha manía en solitario que ter ao lado algunha, pois a Jenny, imagino, a calquera, e que ti teñas a tua manía, non, é un pouco, non sei. Hombre, a ver, máis cómodo é, está claro. Claro, máis cómodo é máis se chamas á familia, te imagino que chamas á familia ou á parella e tal, e estás facendo así calquera cousa, en plan, non sei, dicindo, quero-te moito, tal, non sei que, pues queda un pouco raro, non? Así que a outra persona de lá vai dicir, non, é un pouco... A ver, así estamos máis cómodas, la verdad. Claro. Vouche poñer outro vídeo que teño por aquí que me mandaron para ti. Este sí que é mandado directamente. Aí che vai. Veña. A ver se sona esta rapaza. Hola, Tere. Espero que Fran se esté portando moi ben ca entrevista, se non lo sabes. Dalle caña, non teñas medo ningún. Eu quería preguntarche dúas cousiñas. A primeira delas, sempre dis que o teu irmán Tomás era o teu referente cando eras máis pequena e demais. Chegados a este punto da túa carreira, cal crees que fai máis canos por partido? Tomás co Choco en terceira ou ti co Real Madrid en primeira? E a segunda... Está aí. Veña, respóndeme esa. Tomás. Respóndeme. Tomás? Sí. Bueno, claro, ti telo un pouco máis difícil igual, non? Bueno, él es mejor. Eu creo que Tomás, ademais, sempre foi como un pouco xogador figurín, non? En plan, destes que teñen calidad e que ademais que lle gusta enseñar que ten calidad. Non é un pouco así? Se gusta. Se gusta. Sí, non sei se che pasou a ti tamén así un pouco cando xogabas con el ou cando tal, que era que lle gustaba demostrar, Tomás é o Casano do fútbol galego, aí está. Ese é un bo resumo, en plan, un tío con moita calidad que se gusta. Non sei se era así tamén, cando era de rapaces. Bueno, aunque cuando había mucha gente tampoco le gustaba ahí lucirse mucho, pero luego lo veías y es que no hacía falta verlo mucho, la verdad. Sí, é moi bo. Vamos con a seguinte pregunta de Robert. Que eras moito de facer compras por internet, compra de roupa e demais. Non sei se nos podes dicir cal foi a túa adquisición máis tola, esa que despois o pensaches ben e dixeches, a que acabo de liar. Nada, un bico moi forte e a seguir así de ben. Vale, a ver, eres moito de compras impulsivas. Sí, pero lo mejoré, ¿eh? Sí. Sí, anda que mi madre verás tú ahora. Cando vexe isto, dis. Sí. No. Pero porque, o sea, compras moitísimo por internet, non? No, ya menos, de verdad. Pero antes, bueno, igual me pasaba a veces. Xa, ao mellor había así algún momento que decías ti... Ahora, por exemplo, con o tema de que foi o Black Friday, algo tuvo que caer. No. No? En serio? No, de verdad que no. Porque estabas concentrada ca selección, entón pasaches o tema, claro. Paso máis. Claro, pasaches máis. Pero hai algunha cousa, como decía Rocío, así da que te avergonces? O sea, o que digas ti, pa que compré? A ver, la verdad que lo último que me pasó es que tengo, una cámara de estas de fotos instantáneas y me compré una funda. Y como a las 2 semanas me volví a entrar tal y me compré una funda. Y cuando me llegó digo, joder, ¿y la cámara? ¿Dónde está la cámara? Y la cámara ya estaba en la otra funda. ¿Sabes? Me compré 2 fundas pensando que no tenía, que no la había comprado. Sí. Vale. Eso é un pouco, sí que é un pouco de compradora compulsiva, Hai que Eso decirlo, sí, pero de verdad que lo estoy mejorando, Vale. Bueno, que me tes que dar un pronóstico para o martes, a ver. Pronóstico de resultado e pronóstico de canto vas xogar. O sea, o canto... Claro, tesme que dar primeiro un pronóstico de resultado. A ver, como vai ser o conto? Pienso que ganamos. No sé, no puedo decir. Confío en mantener la portería 0 para seguir con estos buenos números.
Pero eso non me vale, porque se me dis confío en ganar e manter a portería a cero, o sea, eso xa, a ver, un 0, un 2-0, claro, pero arrisca un pouco na vida. 3-0, venga. 3-0, veña, 3-0, apuntamos aquí 3-0 á porra do España-Escocia a Tere Vieira. Con cantos minutos dirías ti, vale, ben, marcho contenta para Madrid ahora, marcho contenta. Que digas Yo ti, con los que me dé. home, claro. Obviamente quiero jugar, pero... Home, Tere, iso xo sei, pero tenme que dicir, eu que sei, pois a media horiña de rigor, eu que sei, non sei, 15 minutiños, unha parte, o partido inteiro, claro, agora vasme dicir o partido inteiro, sí, pero non sei. Eu que No sei, sé. a ver, De verdad entrar... que con lo que me dé. En serio, o que che dé? Sí. Se che fai cantar toda a partida e depois che di pa o banquillo, aí xa... Bueno. Sí, pero aún así, estar aquí, ya. Ainda así estarías contenta, non? Estarías contenta. Bueno, pois, nada, que isto boa, xa nos temos que ir despedindo. Pero, bueno, mira, antes de marchar, sí que me gustaría facerche unha pregunta. Isto xa é un pouco algo que me saco así da manga, porque non o tiña pensado. Sobre todo polo que está pasando estas semanas, co tema do colectivo e demais, que ti eres unha rapaza moi activa nas redes, bueno, que mostras o teu amor nas redes, que me parece maravilloso e que estou super contento. Ti crees que vamos cara adiante ou cara atrás? Porque sí que é certo que ás veces dá má sensación de que parece que avanzamos, pero non, sabes? Sí, bueno, yo es que también tengo esa sensación. A veces ves noticias que dices, pues mira qué bien, y otras que, pues por desgracia, hay que seguir escuchando y viendo en la tele. No sé, yo espero y confío en que la sociedad empiece a cambiar y se empiece a educar mejor y que todos, pues, empecemos a vivir sin miedos y sin tapujos. Tere, é un placer falar contigo, eres unha referente tanto no futbolístico como na túa forma de ser, na túa vida, de verdad que dá moito gusto. Última anécdota, que se nos acaba o tempo, do teu paso polo xuvenil do Lérez por Pontevedra, lembran goles teus case maradonianos desde o medio do campo, incluso me dixeron. Iso é certo? Sí, a veces el saque era tirar, ya. En serio, era o que xogaba o Lérez contigo? No, yo y otros compañeros, pero sí. Pois isto contoumo o pai do señor Enxogo, que está por aí, o pai do señor Enxogo, o señor Enxogo xogou tamén no Lérez, e mira, recorda a túa calidade xa sendo unha nena, mira ti que curioso. Tere, moitísimas gracias, de verdade, temos que deixar, que sei que hai moita xente que quere falar contigo, así que moitísimas grazas, é un placer, moito ánimo, sigue medrando así, queremos un montón, de verdade. Gracias, un bico enorme. Gracias a ti, un placer enorme. hablar contigo. Nada. Pois aí está a entrevista a Tere Velleira que fixemos esta tarde. Agardo que vos gustase moitísimo, foi un placer falar con ela. Gustaríame falar máis tempo con ela, a verdade, porque non nos deixamos moito tempo, bueno, pois é un pouco... pero bueno, hai moita xente que quere falar con ela, entonces era normal. E, como vos dixen, este Enxowitz ben con dúas partes, digámoslo así. Quixemos chamar o grandísimo Iago Iglesias porque pasou por aquí e, casualidade, atopou o equipo. Pois sí, é o que ten a maxia deste stream, que de repente chaman, ves aquí, pum, pum, e chamante. Por que é así? Porque é así, a maxia está no noso stream. Vámoslo presentar, estáse rindo un pouquiño, pero bueno, vámoslo presentar, señores, con todos vostedes, don Iago Iglesias, novo adestrador do Zamora. Que tal, Iago, como estás? Que tal, Fran, como estás? Pois sí, aquí estamos. É que foi así, foi así. Sí. Foi así, literal. Viñeches aquí e de repente, ficharon, te entendes? Sí. Bueno, non sei canto pasou dende que falamos, pero un par de semanas, 3, non máis. Un par de semanas, nada máis. O xusto para as negociacións, pechar o contrato, entendes? O xusto. Non, foi todo, pois a verdade é que moi rápido, a verdade é que sin esperalo, pero ao final, pois bueno, nesta profesión hai que prácticamente ter a maleta medio feita por si sursen estas cousas. A verdade é que moi contento. No pouquiño tempo que levo aquí, contento. Como foi o conto? Quer dicir, de repente, bueno, é certo que non estaba ben o Zamora, todos o sabemos, os que máis ou menos seguimos a categoría, pero como foi así? Foi moi rápido? Foi algo que se foi tanteando ou de repente, pum, pam?
Non, foi de repente, foi pois a semana pasada, contactaron comigo, dixeronme a posibilidade de incorporarme bueno, en prácticamente 24 horas pois cerráronse as cousas e viaxei para aquí, para Zamora. Sabes que ahora, a partir do 21 de decembro, creo que é o 21, va a estar a 2 horas directamente de Compostela, que te sabe, Sí, Zamora-Ourense ave. O sea, iso xa é como estar, eu que sei, é unha maravilla sí. eso. Non sei que che parece a ti. Foi unha das cousas que primeiro miramos na casa, sobre todo a miña muller, as miñas nenas, Sí. que quedaron ali, vime eu solo, a miña filla maior está, bueno, empezou no cole este ano e creemos que non era, bueno, pois, adecuado, non? Que pola miña profesión, pois elas perdan a súa vida e os seus momentos bueno, pois para, sobre todo neste primeiro ano que empeza a facer amistades, que empeza bueno, pois a vivenciar cousas con outros nenos, e o primeiro que miramos foi o do tren, non? E cando vimos que a partir do 21 pois había ave, pois mellor que mellor. E sinceramente, para ser a primeira experiencia como adestrador, como primeiro adestrador fora da casa, pois a verdade que estou moi contento porque, bueno, prácticamente en coche son 3 horas e Ajá, pois, conxelácheste. pois tamén, non? Aí estás, que te conxelabaste un pouco, creo que aínda non tes moita fibra por aí, Aínda non tes fibra. Que estás vivindo? Bueno, estou nun hotel. Estou Estás nun nun hotel hotel, de claro, sí, estás nun hotel sí, de sí, sí. momento. Bueno, quero que me contes un pouco como viches o equipo á chegada, non? Porque imagino que para unha persoa que ven nova nunha situación así, como foi o tema? O sea, chegaches ali, como estaba o club, o plantel, coñecías o equipo nesa libreta friki que tes, que xa nos mostraches un día, tiñes apuntado algo do Zamora? Sí, home, sí, claro que sí. Ademais, enfrentámonos o ano pasado, xa estuvéramos aquí en Zamora, xa desde fora o club pois daba señas de que estaban facendo ben as cousas, e a verdade é que, bueno, unha vez que chegas aquí todavía ves máis, xa che digo, levamos escasos 4 ou 5 días, e o que transmite o club é algo moi grande, un club profesional 100%, cunha estrutura profesional, pero ao mesmo tempo moi familiar. Eu lle encontro moitas similitudes cun club inglés, non? A hora de traballar, bueno, pues, para que vos fagades unha idea, eu chego ao club ás 8:30 da mañán e salo ás 6, 7 da tarde, hai unha propia oficina para min, un despacho para poder traballar, os xogadores almorzan e comen no propio clube, bueno, todo o que queren o teñen, é fantástico. A verdade é que respírase fútbol profesional por todos os costados. Sí é certo que, bueno, que esta semana cando chegamos, pois, despois de David Movilla, un adestrador que estuvo moitos anos aquí, que foi o que os trouxe hasta aquí, pois moitos xogadores que levaban moitos anos. Bueno, eu o comparo moito co Compos, non? Como o Compos, un club familiar con xogadores que levan moitos anos, e si é certo pois que cando cambian de adestrador, pois hai varios pois que evidentemente que están fastidiados, non? Pero eles tamén me coñecían a min, os xogadores no momento en que hai cambio de adestrador tamén fan as súas chamadas a compañeiros de equipos e demais. Preguntan, claro. Sí, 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 sí. E a acollida, a verdade, que foi moi boa desde o primeiro día, non? Xa che digo, xogamos onte, o resultado non foi o mellor, pero, bueno, tamén nos tocou lidiar contra o Irún, que agora mesmo pois está aí para meterse entre os 5 primeiros, empatado co Unionistas, un auténtico equipazo, con moi pouquiño tempo para traballar, pero a verdade é que a atitude dos xogadores está sendo moi boa, estamos moi contentos, bueno, esperemos que pouco a pouco pois que vaiamos revertindo a situación. Falabas antes, decías, podemos dicir que hai prata no Ruta de la Plata. Bueno, non sei se hai moita ou pouca, pero sí que está ben utilizada. Eso Que desde boa, logo que boa resposta. está ben administrada. Se o Bueno, teu tipo, presidente te está escoitando ahora mesmo, dirá, que ben, como sabe, ya o inglés. non é salir, é a verdade. É a verdade. Ti podes ter moito carto,
bueno, E tiralo. ou darlle importancia solo a ter moi bons xogadores, pero se despois eses xogadores non teñen un entorno pois adecuado para poder estar contentos, bueno, ao final isto é unha profesión. Se ti estás contento no teu traballo, vas a traballar e vas a rendir o 100%. Si non estás contento porque hai cousas que non che gustan, pois non vas a rendir tanto. Entonces aquí... Decías antes que claro, Movilla levaba moito tempo no club, un pouco comparábalo co teu Compos, e que hai xogadores que levan toda a vida con el. Imagino que como xogadores que estaban no Compos que che pasaba a ti, eso pode chegar a ser contraproducente? Ou con psicología, obviamente remando a favor, poden entender que ti vas a intentar dar o mellor de ti e que eles dean o mellor de sí? Bueno, eu yo deixei claro o primeiro día que eu viña aquí a axudar. Eu son o novo, eles levan todo o tempo ali, eran eles os que, bueno, pois un pouco me tiñan que axudar a min a adaptarme, a entender un pouco cal é a súa filosofía, a maneira de facer as cousas no clube, e a acollida foi moi boa. Ao final o xogador, eu creo que, sobre todo nestas circunstancias na que, bueno, pois a clasificación e os resultados non son os que se esperan, pois hai que dar naturalidade, non? Hai que facer as cousas simples e dar naturalidade. Chegar aquí e non, bueno, é o meu punto de vista, non? A miña maneira de traballar. Chegar e pouco a pouco, pois ir dando certos retoques a un moi bo traballo que había feito anteriormente. E por aí os xogadores, bueno, tamén son profesionales, saben de que vai isto, e a verdade é que xa che digo, a acollida foi moi boa desde o primeiro momento. Bueno, recordarlle a xente que está vendo o stream que pode enviar preguntas a Iago Iglesias, novo adestrador do Zamora, que todos coñecemos aquí en Galicia. Se hai alguén de Castel que tamén o estea vendo, pois pode tamén enviarlle preguntas. Se non o coñecía, pois para coñecelo un pouco máis e se non para saber como vai xogar o seu Zamora, que esa é a seguinte pregunta. Como vai ser o Zamora de Iago Iglesias? Porque imagino que en 3 días é moi difícil, pero como vai ser? Bueno, pois sinceramente, Cañotas, non cho podo dicir, non é que non sepa, teño claro por onde teñen que ir os tiros, e comezamos a semana pasada a traballar en certos aspectos, pero sí é certo que sobre todo o que máis me interesaba esta primeira semana era coñecer os xogadores, non? Nós temos, ou eu teño unha perspectiva deles desde fora, de haberme enfrentado a eles, de verlle este ano partidos, despois hai que velos adestrando, hai que velos competindo dentro das pautas que ti lle queres dar ao equipo, se son capaces de entendelas, de leválas a cabo ou non, e sobre todo tamén unha cousa que esta semana pois insistín moito en coñecer de primeira man, un por un, cada un dos xogadores, pois o que sinten, tanto da situación como, bueno, pois como a nivel futbolístico, onde están cómodos, onde xogaron toda a vida, que características son as que eles creen que son as súas potencialidades, e a partir de aí, pois facer un, bueno, encaixe de bolillos para sacar o máximo rendemento no menor tempo posible. E bueno, sobre todo, para que todo isto teña éxito, hai que ter un primeiro bo resultado. Un primeiro bo resultado vai ser o que deu... O sea que... Non, digo que, o sea, que o primeiro é, sobre todo, un traballo psicolóxico, non? De coñecelos, de saber como se sinten eles e de facerlles creer que, obviamente, que se lle pode dar a volta á situación, pero xa, o que decías ti, no plano persoal, non? Saber como son cada un deles na súa forma de ser, incluso. Sí, eu o teño claro, así cheguei a semana pasada e de feito, pois, bueno, é unha plantilla larga, casi 25 xogadores, Larguísimo, casi, pois, dediquei 3 días de 4 que levo aquí a coñecelos individualmente, a saber o que pensan, bueno, a un pouco ter ese punto de vista do que é o xogador para, bueno, pois para intentar comprendelos para sacar o seu máximo rendemento. Temos unha pregunta que nos envían por aquí a través do chat que nos vai soltar o señor Enxogo. Xa que gastaches tanta gasolina estes meses, pregúntalle se ve moito salto entre a primeira e a segunda federación. Bueno, tamén é certo que viches moita primeira federación nos partidos que estiveches retransmitindo e tal, pero bueno, ti que o sabes, que che parece? Hai moito salto?
Bueno, si é certo que eu creo que na nova estrutura, creo que só dixen varias veces, non? Na nova estrutura do fútbol español, primeira división, segunda división, primeira federación e segunda federación, creo que igual non este ano, pero sí que en un par de anos vai a quedar todo moi escalonado en canto a niveles, non? Eu creo que este ano na primeira federación están todos aqueles xogadores que anteriormente estaban repartidos entre os 4 grupos de segunda B. Antes nos 4 grupos de segunda B sempre había 3, 4, 5 equipos de altísimo nivel, que o seu objetivo era optar a ascender a segunda división. Eses equipos tiñan xogadores de altísimo nivel dentro da categoría, e despois o resto tiñamos a un, a dous de moito nivel. Tiñas o bicho de turno, non? Exacto, eso é. O Miki Villar ou tal, eso é, eses xogadores que, bueno, que por unha cousa ou por outra, pois aínda non despuntaron, ou que se lles escapou a alguén en algún momento, ou por ser xoves aínda non apostaron por eles, pero eu creo que nesta nova estrutura, na primeira federación, están todos eses xogadores de altísimo nivel, e clubes. Este ano, pois, o ano pasado, ca competición esa tan curta, houbo equipos que bueno, pois que se quedaron no peldaño de abaixo, porque a temporada non foi... Exacto, non foi... Eso é, non foi a mellor posible, pero creo que, xa che digo, en cousa dun par de anos, eses clubes de capital de provincia, de cidade e demais van a estar nesta categoría, vai a subir o nivel e todos eses xogadores de altísimo nivel, pois seguramente estén aquí. Mira, pregunta o noso compañeiro Alfonso Pérez se tedes boas instalacións para traballar. Isto ven ao fío dunha cousa que teño aquí para poñerche, que é precisamente o estadio, o Ruta de la Plata, que é un estadio do ano 2002, me parece, que ademais, como curiosidade, non sei se o sabes, se o sabe xente, pero como curiosidade, estrenouno o CD Ourense, nun partido 1-1 contra o Zamora, por si non o sabías. Pero a min, así, a priori, que eu non o vi o estadio nunca, non tuve a ocasión de ir, parece un pedazo de estadio, con esas instalacións moi chulas, con campos de erva artificial, outro campo de erva natural, non? Para adestrar, o sea, parece algo bastante ben montado. Pois mira, nesa foto que tes aí, tal cual, este campo aquí abaixo á dereita no que adestramos, este de erva, ese de aí, temos un sintético xusto ao lado, bueno, o estadio evidentemente onde se xoga, e despois nesa parcela de entrada e demais, pois aí está o ximnasio, aí está o comedor, na planta de arriba, hai unha sala de prensa, hai unha sala de vídeo... Isto é por dentro, isto é por dentro. Pois sí, é unha parte do estadio, bueno, unha cafetería que teñen, bueno, a verdade que xa che digo, as instalacións están moi ben, é un clube que quere crecer, que quere facer as cousas ben, independentemente da categoría, claro está, o obxectivo é manterse na primeira ref, ese obxectivo principal na que nos vamos a deixar os cornos para conseguir, pero bueno, que eles teñen unha visión a largo plazo, que queren facer as cousas ben, e así o levan facendo desde hai moito tempo. Non sei, a ver, isto é difícil, probablemente, agora mesmo, dicilo agora mesmo, pero a túa idea é facer un proxecto estable no tempo? O sea, é dicir, facer algo, como un proxecto estilo Compos, eu sei que é difícil chegar así de primeiras e dicir, non, así tal, pero a ti gustaríache ter algo estable no tempo ou poñer, por exemplo, non sei, o embrión dun equipo que se faga forte na primeira federación? O Gallá, sí, por que non? Eu, despois do meu pasado no Compos, todos os anos que estuvemos e o que fixemos, pois a verdade é que me gustan ese tipo de proxectos, me gusta chegar aos sitios e que confíen, non? E para min, pois, mira, xa é agora mesmo, xa é un orgullo estar moi contento que nesta situación complicada pois que pensen en min, non? E sobre todo o que máis me gusta é que o clube desde un primeiro momento precisamente me dixo que o que quería era o perfil que eu teño, non? Cando habitualmente cando as cousas van mal, pois sempre se busca un adestrador pois máis veterano, máis curtido en 1000 batallas e demais, a verdade é que é moi
moi positivo, e unha vez que estou aquí e que desde o primeiro día que chegamos, prácticamente, nos demos conta de que isto é un clube moi grande e que pode ser de futuro. Vamos a ver como vai a temporada e a partir de aí, pois sí, pero me gustaría, claro que sí. Mira, di aí Sony Diego Gael. O Compos clasificouse aí para a última promoción a segunda A e a saída regaláronnos unha botella de viño de Toro a cada un. Bueno, pois sí, detalles Detalles. de club, sí. Mira, gústame esta pregunta porque dis, chegábamos. Está entre eses chegábamos Alex Otero, porque lle vimos Sí, unha claro. mensaxe, claro, é que lle vimos unha mensaxe en redes sociais de New Home, no? E dixemos, mira Sí. este que foi contigo. Sí. Tardou un pouquiño en chegar, pero sí, está aquí comigo. Alex e eu levamos moitos anos traballando, xa desde o ano de Noia, son 7, 8 anos traballando xuntos. Eu tiña claro que, bueno, en calquer proxecto ele é a miña extensión, a miña man dereita, pero sobre todo neste proxecto digamos, de dificultades ou de intentar sacar rendemento. De empezar xa a partida con Desde unha o día situación 1. difícil. Eso é, desde o día 1 sacar rendemento. Eu creo que necesita xente de plena confianza. Nós agora mesmo solo con mirarnos xa sabemos o que vamos a facer, o que por onde imos a ir. Non, a verdade é que é un apoio en todos os sentidos, non? En todos os sentidos. Entonces, para min é fundamental ter xente comigo que, bueno, pois que tanto rinda a nivel profesional como tamén a nivel personal. Fíxome gracia solo con mirarnos, en plan, solo con mirarnos xa sabemos a quen vamos a cruzar. Bueno, non é tanto a quen vamos a cruzar, pero sí que Sí, pero xa sabedes o que hai, non? Xa sabedes o que hai. Sí que detectamos rápido, pois, por que línea, pois, nos adestramentos, tipos de tareas que temos que facer, que cousas facer para cambiar certas cousas dentro das moitas que levamos nestes anos feitas. E, bueno, creo que é importante ter ese bueno, nexo de unión para poder sacar as cousas adiante. Mira, na negociación como foi ese proceso? Xixes ti aos teus compañeiros tivo problema para deixar o Pontevedra? Algo que se poida saber, Iago, desto? Bueno, o que se pode saber é que no momento en que o Zamora fala comigo, é certo que Alex está en Pontevedra, eu lle digo ao club que me gustaría levar comigo unha persoa. Desde o primeiro momento me din que sí, non máis, porque é certo que aquí hai un corpo técnico amplio, hai un preparador físico, hai un recuperador, hai 2 fisios, hai un analista, e todo xente moi xoven, ningún deles pasa de 25, 26 anos. É algo tamén moi característico deste clube, que queren xente xoven que lle dedica moitísimas horas, porque eles, pois, o primeiro día que chegamos xa nos estaban esperando con un montón de información de todo o que levaban facendo, de todo o que necesitáramos, e aí están tamén, desde primeira hora da mañán hasta última da noite para sacar isto adiante. E no momento en que me din, bueno, que sí, que é posible traer alguén, pois eu poñome en contacto con Alex. A partir de aí, Alex o fala co Pontevedra e, bueno, o que tardou en vir foi máis que nada por bueno, arreglar cousas, sobre todo de tema de ficha, temas, porque hai que cambiar a ficha dun lado para outro, é verdad, pero non houbo máis problema. Pois, Iago Iglesias, teñote que deixar porque vai comezar xa o enxogo. É un placer falar contigo. Nada, por meterche un pouco de presión, xa tes unha final a próxima semana, bueno, este fin de semana contra o Extremadura, Sí. así que xa é chegar e encher, xa meterse así nunha final, pero bueno, isto é así, non? O fútbol é así. É así o fútbol. Nestas situacións todas son finais, evidentemente, pero bueno, quedan todavía 23 jornadas por diante, 24, hai tempo de sobra, pero evidentemente hai que puntuar canto menos para cambiar esa mentalidade un pouco do equipo, coller confianza e a partir de aí pois mirar para arriba. Moitas grazas, Iago Iglesias, un placer falar contigo, moitísima sorte no que ven, Gracias a vos por acordarvos de min. Nada, hombre, sempre nos acordamos da boa xente. Veña, un bico Unha enorme. aperta. Chao. Chao.
Pois aí está, don Iago Iglesias, o novo adestrador do Zamora, bueno, un rapaz máis que coñecido por todos nós no fútbol galego, e que agora vai intentar triunfar tamén fora de Galicia e que probablemente o faga, porque nós confiamos moitísimo en el. E señoras e señores, comeza xa o enxogo, así que imos darlle brazo ao enxogo. Veña, vamos alá. Bueno, iso de rapaz, ten razón, moi rapaz xa non é, pero é rapaz. Saúdos, pódense dicir moitas cousas do enxogo, non que non sexamos puntuais, Ás 10:30 en punto, vamos alá. A edición do enxogo para resumir toda a xornada futbolística desta fin de semana, que hai moitísimas cousas que contar. Ajá, e para iso vamos alá. Conozco, por exemplo, a Rocío Candal. Que tal, Rocío? Falar do enxogo. Boas noites, Óscar, moi ben. Creo que andiveches en campos esta fin de semana espectaculares, non? Sí, mollándome un pouquiño para irme aclimatando para o inverno, pero nada. É que cuidado, xa como peja, Ou seja, que o xa inverno fai non un chegou friazo. aí, estás Non, querendo. ata xaneiro non conta co inverno. Nada. Con Rocío comentaremos moitas cousas desta xornada, tamén con don Luis Timiraos. Que tal, Timi? Moi ben, Óscar. Intensa fin de semana tamén, non? Intensa e entretida, porque a verdade é que os partidos aos que asistimos estiveron moi ben e ímolos ver hoxe resumidos. O Timi que estivo comentando tamén o PSG. Para comentar toda esta xornada, don Xosé Luis Mosquera, que tal, como estamos? Timi fai Twitter. Timi fai Twitter. Posto para comentar. Aí estamos. Eso é así. Rocío, que nos gusta o fútbol, vemos fútbol, hai que comentalo. E don Dani Mayo, que supoño que tamén verías pois todo o que puideches, evidentemente. Que tal? Moi boas. Moi boas, Óscar, sí, pois todo Chove, o que fai puiden, frío, unha sí, xornada máis, os tal porteiros cual. estiveron a moi bo Tal nivel. cual, esta é unha realidade. Chove, fai frío, pero frío, é como peja. Sempre están Como a nivel, peja, a mi máis madriña. ou menos, pero sempre a bo nivel. Mi madriña. Pois con todos estes cracks comentaremos as xornadas, xa sabedes que, bueno, Vamos pois alá. desde aí uns minutiños está o twist de Enxogo, o Enxowich, o afamado Enxowich, que Afamado, conduce, di. o non menos afamado, Fran Cañotas, neste caso nunha edición especial con dous convidados, porque Fran estivo ao longo da tarde Sí. con Tere Abelleira e tamén cun adestrador galego, grande amigo ademais deste programa, que, bueno, pois que se estreaba neste caso Anco Zamora, co seu novo clube na xornada desta fin de semana. Non o fixo con fortuna. Veremos que foi o que lle contou a Fran durante o programa, pois para saber que sensacións ten. Sí. Tamén, pois todo o que Eso es. lle dixo Tere Abelleira a don Fran Cañotas. Así que saudamos xa, Fran. Que tal, como estamos? Como foi a cousa por aí? A verdade é que foi moi ben, Que tal, como estades? Pasei no moi ben tanto con Tere pola tarde, que, bueno, xa comentamos que foi un programa que gravamos hoxe pola tarde, que emitimos agora en riguroso falso directo no noso canal de Twitch, e con, agora, obviamente, con Iago Iglesias, con Tere, bueno, sacamos de todo, ata temos dedicatoria, Se marca contra a Escocia no partido do próximo martes coa selección española, vai facer o Xedo en xogo, así que temos dedicatoria de Tere Abelleira se gaña. Dixo ela, vai estar difícil, bueno, pois, eu que sei, Tere, hai que intentalo. E Iago Iglesias estivo nos contando pois como se adaptou, isto xa en directo, de Iago sí que foi en rigoroso directo. Estivo nos contando como se adaptou a Zamora, mágoa desa derrota diante do Real Unión de Irún, e que ademais ten xa unha final esta fin de semana porque xoga contra o Extremadura, que é un equipo que tamén está en descenso, o famoso Extremadura que xa coñecedes todos do seu paso por Riazor, que foi moi famoso estas semanas. E falando de famosos e famosas, nós esta semana estamos de parabéns porque cumprimos 25.000 ou chegamos aos 25.000 seguidores. Pero antes, imos cas preguntas do Twitter. A primeira pregunta que vos vamos facer é sobre o Celta, porque o Celta de Vigo é un dos mellores equipos fora da casa, pero é un dos peores na casa. Por que será isto? Bueno, pois podedes nos apuntar as vosas sensacións. Por que credes que o equipo de Coudet gaña fora da casa e despois na casa tan só lle gañou o Granada e ao final do partido? A segunda pregunta é sobre a primeira e a segunda federación, sobre a polémica tanto no partido de Riazor como no partido de Pasarón con ese gol de Charles. Como vistes as xogadas polémicas? Porque sí que ao final do partido o Deportivismo estaba moi frustrado coa actuación arbitral e tamén no Arousa, obviamente, respecto ao partido contra o Pontevedra, ese gol de Charles que parecía que estaba en fora de xogo. Bueno, pois comentádesnos no Twitter e no Twitch todo o que queirades. E a pregunta máis importante de todas que tedes que responder hoxe é: xa que chegamos aos 25.000 seguidores, que vos temos que dar 25.000 millóns de grazas por apoiarnos día a día de parte de toda a redacción de deportes da Televisión de Galicia, a pregunta máis importante é: como facemos que Luis Timiraos faga Twitter? Mira que o estamos intentando, pero non hai maneira de que Timi faga Twitter. Vos, enxogueiros e enxogueiras, como credes que temos que facer para que Luis Timiraos faga dunha vez Twitter? Xa nos costou que tivera WhatsApp, pois agora queremos que teña Twitter. Todos os domingos sempre estou desexando volver contigo para escoitar as respostas dos enxogueiros. Aínda máis, Timi. Non sei se queres darlle algunha pista aos enxogueiros para ver que din. A miña pregunta é que é o Twitter.
Porque escoito falar moito de Twitch, Twitter, TikTok, Claro, tiki-taka, pero... Tiki-taka. Se fan antes un TikTok que un Twitter. Home, un TikTok con Luis Timnaus tamén. Sería maravilloso. Pois despois volveremos contigo a ver que ideas nos dan os enxogueiros e tamén as outras respostas que van a estar moi interesantes. Grazas, Fran. Que medo. Veña, ata loguiño, ata despois. Entre un anaquiño estaremos con Fran. Ai, Dios. Como podemos facer... Como podemos facer tiki-taka de outro? Tiki-taka, vaya crack. É que é moi crack este tío, Buah. É moi crack. Primeiro día que estou de multipantalla, cañotas, bo traballo. Sí. Buf. Mira que me río, con Timi, é moito crack, que sempre se sentían feridas e perdías este partido. Historia. Fútbol galego. Xogo, un pouco Alfredo Duro, o Timi. Ese pedazo de derbi entre Pontevedra e Arousa será un dos partidos que repasará, como non, don Gustavo Varela. Que tal, Gus? Que tal, aí está don Gus. Había moita calidade nesta mesa que dicir agora cando vamos contigo. Gus Varelismo en Bea. Para repasar o fútbol galego, impresionante. Bueno, hai que ver o fútbol galego, non foi demasiado ben na primeira federación, e sobre todo na segunda federación, con esa paixón dos derbis, porque houve derbi sábado e derbi, sobre todo, o domingo. Comezamos xa cos resultados da xornada na primeira federación. A ver, vamos ver os resultados. Que guapo que guapo ainda por riba, É que é guapirmo, É que dá gusto velo, Do guapo que ainda por riba fala ben e sabe de fútbol. Que máis necesitas nele? Nada, non necesitas nada máis nese home. Gus Varelismo en Bea. Se houvese unha vacina de Gus Varela, plan, nin de Pfizer, nin Moderna, nin de nada. Vacina de Gus Varela. Eso é o que querería eu para o meu corpo. Seguro que mata todo eso. Seguro. Aí están os resultados, que pasei deles, perdonade. Pasei deles, pero xa sabedes que agora temos un problema que é que non podemos ver os resumos da primeira federación por culpa dos malditos dereitos. Pero temos unha cousa moitísimo mellor. Temos o señor Enxogo. Adiante, señor Enxogo. Moi boas, Enxowich! Domingo friorento e de novas non demasiado positivas para os nosos equipos da primeira federación. O primeiro en xogar foi o Racing de Ferrol, que pagou moi cara a súa falta de eficacia na mata piñonera. O San Sebastián de los Reyes soubo agardar polo seu momento e levar o triunfo. Os ferroláns foron moi superiores durante todo o partido. Tiveron as mellores ocasións, pero non foron quen de bater a Bañuz. A 5 minutos do descanso, Dani Nieto tivo a oportunidade verde máis clara do partido, logo dun bo centro de Candelas. En a segunda parte a dinámica foi moi similar, circunstancia que foi aproveitando pouco a pouco o Sanse para botarse arriba, e xa no 84, bo centro de Jime que aproveitaría Borja Martínez para facer o tanto da vitoria nun preciso e fermoso remate que superou a Gazzaniga. Parralo tiña moi claro que o seu equipo mereceu a vitoria, pero que lles condenou un erro que sabían perfectamente que era un dos puntos máis fortes do seu rival. En ningún momento hemos merecido la derrota, creo que hemos incluso sido mejores para haber ganado el partido, ¿no? Lo que pasa es que una jugada que ya sabíamos que era uno de los fuertes del Sanse, esos centros laterales y con llegadas a zona de remate, pues no lo hemos defendido bien y nos ha costado el partido. Esta mañá o Celta B volvía a Barreiro para tentar esquecer a goleada recibida na Malata polo Racing de Ferrol, pero o partido púxose costa arriba nada máis comezar o encontro. O Extremadura púxose por diante no minuto 15, logo dun saque dende o Curruncho que remataría moi ben o central Elías Pérez. E ao filial creceronlle os ananos no minuto 22, lesión de Iker Losada que presumiblemente non vai poder xogar no que resta de 2021. No seu posto entrou Alfon, que tivo a oportunidade máis clara do filial celeste en todo o partido. A segunda parte foi un monólogo dos vigueses, sobre todo pola banda dun Javi Gómez que estivo moi insistente, e despois de varias ocasións moi claras rompeu o saco. O escocés Holsgrove atopaba un bo disparo dende fora da área que logo de bater nun defensa significaba o tanto do empate. E esta era a reflexión de Onésimo logo do partido. Non nos satisface por todo lo que ha ido pasando durante el partido. Entonces creo que hemos sido superiores en
casi todas las fases del partido, muy superiores en la segunda parte. Hemos tenido las mejores. No se está penalizando demasiadas cosas en el fútbol en contra. E fai un par de horas pechou a xornada galega da Primeira Federación, o Deportivo, con preto de 11.000 xareiros nas bancadas de Riazor. Non foron quen de prolongar a súa boa xeira de varias vitorias consecutivas e empataron contra o Bilbao Athletic. O Deportivo foi dominador durante toda a primeira parte, sobre todo coas chegadas pola banda dereita de Víctor García, pero aínda así non xerou ocasións de demasiado perigo. Máis dunha dúcia de córners e faltas laterais que non atoparon rematador, e os de Lezama que aproveitarían prácticamente o único achegamento dos primeiros 45 minutos, marcaba Artola cun bo remate de cabeza. E na segunda parte máis do mesmo, foi un monólogo branquiazul, pero sen embargo, o gol chegou logo dunha carambola de lateral a lateral que acaba introducindo na súa propia porta un defensor do conxunto visitante. E a partir de aí, polémica arbitral, 3 penaltis protestados pola parroquia herculina que non sinalou o colexiado e moitas, pero moitas, perdas de tempo que trabaron o final do partido no que o Deportivo buscaba os 3 puntos. O Depor segue líder, pero perde algo de vantaxe respecto dos seus perseguidores. Aínda así, sácalle 3 puntos tanto o Logroñés como o Racing de Santander. E para escoitar a Borja Jiménez podedes teclear en Google g24.gal/deportes, porque tanto en Riazor como en San Marcos hai moi boa fibra óptica, pero neste zulo no que me teñen encerrado, a conexión vai así. Cañotas, cando remates baixame algo de cear, vale? Moitas grazas, aperta. Mira que non podo contigo, mira que me río co señor en show, Ai, Dios mío, que rapaz. Bueno, a ver, é bo rapazo, xa sabedes que o temos pechado ali no zulo, pero bueno, xa estaba poñendo aquí o GZ que puxen antes, que ben fala este rapaz, fai as cousas ben o rapaz, a verdade é que sí, temos que dar os parabéns, dicir que é bo rapaz, e que hoxe vamos baixar algo, restos da pizza, que vou comer agora cando remate o Twitch, vale, os restos da pizza, señor en xogo, vouchas baixar, pero vou vos ler, mientras tanto, algunhas das respostas, é riquiño, polo menos os bordes, sí, pero os bordes, tes sorte de que os bordes pedin os recheos, vale, así que che van ir co borde de queixo este, co queixo de o rol este, ves, frí rapado zulo, aí está, salvemos ao rapaz. Vou vos ler, mentre non rematan algún dos chíos que puxeron de Timi, porque puxeron un que é espectacular este. A ver. Creo que é este. A ver. Ah, non, este non. Non é este. Saúden xogueiros. Trabucouse Fran Cañotas. Veña, vamos con outro. Compartir pantalla. Trabucouse Fran Cañotas. Aí está este. Bueno, a parte do GIF, é que o GIF de Timi é boísimo, é maravilla absoluta, o GIF de Timi, o sea, no momento... é boísimo. Só nos queda un reto como que pedirvos axuda. Como podemos convencer a Luís Timiraos para que faga Twitter? E a primeira resposta é: non lle vexo pinta de tuiteiro. Mellor que comece probando con Facebook, como as señores maiores, que comece probando con Facebook. E lá hoxe se dá o nivel de ter unha conta de Twitter. Neste mundo, ou a este mundo, non chegan sempre os mellores. Este é moi bo, Luís Timiraos, ai Dios, Luís Timiraos. A Luís Timiraos, cando é que de verdade, o sea, con este, é que fixadevos que cara, fixadevos con que cariño, o sea, como mira a pantalla. Ten que facer Twitter este home, é que temos que obrigar, temos que facer unha colecta e obrigarlle a facer Twitter. Porque se non, que facemos sin ele en Twitter? O sea, para poder mencionalo, polo menos, ainda que non utiliza a conta, para poder mencionalo nas nosas cousas, sabes? Que lle cheguen mencións, mencións de todo o mundo, eu que sei. Eso é o que temos que facer con Don Luís Timiraos. Estou me enrollando a falar, pero é porque ainda non acabaron coas declaracións do Celta B contra o Extremadura. Pero bueno, ahora sí que podemos ver, creo que a clasificación. Clasificación da categoría. ¡Ja! Claveiro. En tempo. Arriba Seco Deportivo, 30 puntos, podían ser 5, son 3 sobre o Racing de Santander e sobre a Unión Deportiva Logroñés. 24 ten o Rayo Majadahonda, 23 Unionistas e o Real Unión de Irún. Oitavo Racing de Ferrol con 21 puntos, atopamos o Celta B na 13ª posición con 19, con 7 de vantaxe sobre o descenso. Aí está.
Tempo para repasar o que aconteceu na segunda federación. A segunda federación, bueno... Comezando polos resultados, por ese Arenteiro... O Arenteiro empezou gañando, non? E despois empatando. Leganés B1, Unión Adar B1, Móstoles non me está gustando o cáliz que está tomando o asunto. Palencia 3, Fran justo. Eres Fran como a min, pero... Salamanca 1, Langreo 0. Imos con ese derbi tan agardado. O derbi da polémica, veña, vamos co derbi da polémica. Un gol moi polémico de Charles, dous equipos que chegaban nun gran momento. O Pontevedra viña de gañar por 0-3 diante do Avilés. O Arousa viña de sumar 2 vitorias de xeito consecutivo. Que paradón! A primeira oportunidade con ese remate de Seoane que salvou esta das paradas que che gustan, Dani. Salvou o estilo porteiro de balonmán, dicía Minucho. Sí, o de fútbol sala, sí, de balonmán. Tremendamente ágil, moi rápido, porque o balón pasa por debaixo das pernas de todos os compañeiros e ten que sacar o recurso do pé, que a esa distancia e con esa potencia é un recurso o único que lle quedaba. Que pasada, Primeira metade sen demasiadas ocasións, esta de Brais Abelenda, e agora un aviso do Arousa, o mellor que fixo en ataque o Arousa, este remate de Julio Rey, que foi o exterior da rede. E a xogada polémica, nada máis comezar a segunda metade, o saque de falta... Mima, pero está moitísimo, xo vin eu agora. Porque o gol é un auténtico golazo, 10 goles. Sí que están fora de xogo. Charles no que levamos de temporada. Mira, que me corrixe Tinto Barrantes se segue por aí. Charles leva 10, máximo goleador de todos os grupos da segunda federación. Está a 11 do máximo goleador histórico de Pontevedra. Seguro que o sabe Tinto Barrantes. Parece evidente que Charles está... eu creo que están fora de xogo, non? E a partir de aquí viuse un partido totalmente distinto. O Arousa tentou ser máis protagonista co balón e o Pontevedra topou máis espazos. Marcou este gol anulado a Samu Araújo por fora de xogo. Eu entendo que é un fora de xogo moi claro. E a carreira, o Pontevedra puido marcar o segundo. Acaba de marcar o Madrid o segundo. Madrid 2, Sevilla 1. No minuto 86. Vinicius. Está mal o chaval este tamén. Non xoga nada. Que fixo o seu partido tratando de controlar ao Pontevedra, e a sorte foi un pouco para estamos vendo o partido que marcara na segunda parte tan pronto, porque se viu outro partido, non? Un Arousa que quiso abrirse un poquinho máis e ao final un Pontevedra que aproveitaba esos espacios que deixaba. Mima que golazo de Vinicius, despois va de ver no resumo de primeira, golazo, reflexións que había en sala de prensa. Bueno, a ver qué dice Xurxo. A defender solo. La idea era defender cuando tienes balón y atacarles, como repito, como hicimos en alguna ocasión, pero nos faltó ser mucho más incisivos, más contundentes. Nos ha faltado un poco de hambre de gol, nos ha faltado un poco de ese instinto que fuera de casa parece que tenemos y que aquí nos está costando más de lo normal. Pero ganastes, por lo menos, Ángel, que joníes, que ganastes, de derbi en derbi, veña, va. Hai que Charles 10, Anemi 7, Grupo 6, Primo 5, Luismi 5, máximos goleadores dos equipos galegos da segunda federación. Aí está. A ver a que cheira isto. Cheira Compostela Arousa. O Arousa Compostela. Eses galegos, aí está. Cheira Arousa Compostela. Arousa Compostela, aí tes. Porque o Compos colle todos os que dixo Partido ben fermoso, vindeiro domingo ás 5 da tarde, apunten Arousa, Sociedade Deportiva Compostela, un Compos que lle gañou o Avilés por 3-2. Tinto Barrantes. Viña de perder por 0 Victoria do Pontevedra, gol de Vinicius que teño, supoño que no míster, pero eu entendo que será no como a mí, no Big Wenger, sí. Que eu tamén non teño, de feito. É verdad, tamén non teño. A media hora con este gol de Parapar. A xogada de Primo, olvideme de poñerlo de capitán. Me ca... Porque non puxen capitán esta semana. Foiseme a pinza, estuve moi ocupado. Importantísimo pro Compos, despois da primeira derrota da temporada no campo do Navalcarnero, volver a topar as boas sensacións. A ver o penalti de antes. Primo tiña oportunidade de Irochan. Sí que o vin. E decidiu continuar a xogada para facer o penalti este. Esta xogada acaba en penalti. Lanza Eso, como diría meu pai, que nunca xogou a fútbol, como diría o meu pai, os penaltis non se tiran así. Os penaltis hai que tirarlos forte, inda que queira só a medio, pero forte. Claro, se o mete que, claro, se o mete non lle dis nada. Pero os penaltis hai que tirar forte. E xa está.
eu doulle un aplauso polo seu atrevimento. Claro, Erro grave atreveuse, na eu non saída digo que non. do Pero hai que tirar Compostela, forte o aproveita penalti. o Avilés para poñer o gol do empate. O tanto é de Natalio. E na segunda metade decide o Compos en accións a balón parado. Marca o 2-1 Baleato. Se notaron os xogadores que entraron na segunda parte. Baleato, Jordan. Moi ben o Compos. Esta acción moi brillante de Rafa Mella que acaba con ese paradón espectacular do porteiro do Avilés. Ajá. Cara nun compañeiro, nun defensa e fixo unha gran parada. Aí está o terceiro. E os tocou o porteiro nos dous, nos dous. Vai a marcar, Sí. quen é o que marca? Jordan. É moi importante para min este gol do Compos que amosaba que non se deixaban ir. Buah, que porque paradón aí de o Pato. Avilés tampouco se deixou ir. Tamén, Buscou despois de liala no gol. O recurtar diferencias hasta o último momento. E que pelexou ata o último minuto. No engadido anotou o 3-2, marca Prendes con ese remate de cabeza, sorte que xa non houbo tempo para máis. Ojalá sea esta victoria nos dé un plus de confianza a los chicos para lo que me demuestran por la semana poder hacerlo los domingos, ¿no? Pero en cualquier caso creo que el equipo se supo agarrar en determinados momentos al partido que no lo estábamos pasando bien contra un rival con unos jugadores muy contrastados y bueno, lo importante hoy es, ya te digo, estas cosas y sobre todo que sacamos los 3 puntos. Outro derbi da xornada o que disputaron en Carballo o Bergantiños e o Coruxo con empates en goles, aínda que despois do visto nos 90 minutos é unha auténtica milagre. Empates en goles, sí, con todo o que se tirou, digo eu. O árbitro non os concedeu, Con todo o que se tirou, milagre que non houvese goles no partido, porque oportunidades houbo a esgallas, sobre todo na segunda metade. Primeiro tempo se cadra un pouco máis gris, das mellores opcións esta que tivo o Bergantiños con remate de Alex Boedo que saca Antonini baixo paus, tamén achegamentos do Coruxo, ese saque de falta que se pasea Santi Canedo. E aquí comezan as ocasións na segunda parte, primeiro con ese remate que roza o pau de Yelko. Logo a xogada de Alex Boedo e o remate é de Carlos. Non o dubido, o colexado anula o gol por man do xogador do Bergantiños, ademais amonéstao. Xa, chaval. A ver que vos parece esta xogada. Boa. Non sei se se ve moi ben aí, non? Pode ver se hai man ou non. É que non se ve ben aí. Estaba ollando cara ao sui de liña, que eu debe de marcarlle, porque está ollando cara ao seu lado dereito. Pero tamén é difícil que o asistente o vexa desde aí. Sí, é difícil que o vexa. A pro Coruxo, mancado Silva. Segundo gol anulado para o Bergantiños. A dúbida é saber quen prolonga. Se prolonga un xogador do Bergantiños é fora de xogo, se o que prolonga é un xogador do Coruxo, non é fora de xogo. Teríamos outro desenlace. O árbitro entendeu que fora un xogador do Bergantiños. Segundo gol anulado no partido. Esta ocasión é clarísima a que tivo. Que lle deu a un neno. Sí, foi como un foguete. Uxío a socorrelo. E un Uxío que tivo a gran oportunidade con ese remate de cabeza que sacou Amigo. Bueno, dicir que o neno está perfectamente, rapidamente se levantou, non? Quero dicir que a reacción de Uxío foi moi rápida. Que estaba ben, pero o neno refíxose rapidamente. Sen dúbida o Bergantiños fíxose acreedor a un mellor resultado no segundo tempo. Estábamos vendo ese último disparo de Remeseiro e este é o que se dicía ao final do partido. Moi ben. Sabíamos que tiñamos que facer un partido onde íbamos a pasar, onde iba a haber tramos onde o pasáramos mal, sobre todo. E voume contento polo punto porque creo que o equipo foi capaz de soportar eses momentos e sacar un punto que creo que hai que darlle valor. No segundo tempo sí que fixemos un gran partido moi completo con moitas ocasións para min para ganalo ben, pero nos faltou definir, ¿no? En algún caso un gol que me parece que é legal polo que acabo de ver ahora. A ver que hai. Unha temporada sen acougo. Un auténtico partidazo. Superar a crise de resultados deste Arenteiro ou deste Coruxo. Coruxo Arenteiro, Arenteiro Coruxo. Cheira a Coruxo Arenteiro domingo ás 5, domingo 5 ás 11 da mañá, na que dúas e na web da
CRTVG. Tamén dobrete de derbis para a vindeira fin de semana, horario pouco habituales ás 11 da mañá para o partido entre o Coruxo e o Arenteiro. Este Vaya madrugón, madrugón, vimos varias veces a temporada. Adiántase no marcador, ten oportunidades para facer o segundo e ao final se eres un xogador con mor de toda a vida, non podes sair a xogar. Non podes. Ten caído en partido. Porque che poñen un partido ás 11 da mañá, pois non te deitas. Non te deitas, non? Digo eu, claro. 7 goles. Dos 12 goles que levan marcados. Vicente Seroito, olla desta xogada, por favor. Ai, Dios. Sí, sí, é precioso. Pegoulle ben, Pero un Arenteiro que... Non, digo... Nada, ia dicir que sí que lle está custando ser regular dentro dos partidos. De feito, outro día no campo do Llanera pasoulles un pouco o mesmo, non? Durante moitos minutos foi superior, comeza mellor que o rival, ten ocasións para ampliar a vantaxe, non o consigue, ao final pois escápanse os puntos, e iso a final de temporada pode ser decisivo. Claro, é que isto pode ser unha liada, o Arenteiro debería... Anteriores 6 xornadas. É que dame pena, porque a mí o Fran Justo justame. Fran Justo justame, como estou, de verdade. Isto, vamos, todo chistacos, Fran Cañota no seu stream, de verdade, é increíble. Hai que recoñecelo porque esta pero primeiro é que non paradón que gaña. fai Diego e despois salva Emil baixo paus, esta doble ocasión da Segoviana. É que é moito paradón. Con rival directo. Pois aí vimos o paradón de Diego e como afogou a Segoviana no treito final. No, meu, de propiedade igual que teu. Ou non, dixen meu, non dixen... Queres que diga nós? Queres que diga nós? Creo que en los últimos 10 partidos perdió 2. A ver, que di Fran Justo. Empató 6 y ganó 2. Que é o meu ídolo. Bueno, pues esto es un proceso, seguimos en el proceso. La realidad es que el equipo es capaz de plantar cara a todos los contrarios en todos los contextos. Hay que seguir trabajando para seguir ajustando eso que nos falta para poder sumar de 3, que es lo que pretendemos y lo que buscamos. Somos de Fran Justo, somos de Fran Justo, vale? Somos de Fran Justo neste stream. Ou non, señor Inxogo, somos de Fran Justo. Ti, se queres, non eres de Fran Justo, e o Navalcarnero, máis 6 sobre Compostela e máis 7 sobre o Bergantiños. 3 galegos Fran en playoff de Justísimo. ascenso. Outros galegos, Arousa, 11º con 17 puntos e en descenso estaría o Arenteiro con 13 e o Coruxo con 11 puntos. Ai, Dios. E para a vindeira semana, Aí o tedes. viron dobre cita o domingo, unha ás 11 con ese derbi no campo do Bao, entre o Coruxo e Arenteiro, e outra ás 5 da tarde no campo da Lomba, e a decir no Vero Boquete, no campo da Lomba, entre o Arousa e a Sociedade Deportiva Compostela. E ora sabedes que vai vir a terceira, que vai vir a victoria do CS de Arzúa diante do Deportivo Fabril. 2-1. Rápido Mestres Noia 1, Rápido 3, Viveiro 1, Estradense 0, Polvorín 1, Silva 3, Choco 0, Arzúa 2, Fabril 1, Somozas 2, Sofán 0 e Alondras 2, Xuvenil de Ponteareas 0. 6 tipos empatados e 6 goles na terceira. Rojo, o Polvorín do Lugo B, Caño, Somozas, Pedrosa, Vilalbés, Marcos Álvarez, Somozas, Javi Pazos do Barco, Duque do Barco e ningún do Arzúa. Comezamos co do líder, o Somozas, pero Chiño debe levar 4 ou 5, no seu campo, Manolo Candocia, o Sofán. Triunfo dos Somozas, cimentado sobre todo nun gol dese xogador. 5 minutos de partido, anota Pablo Rey. Recibe, xa non recibe, de primeiras na frontal, bomba, a escadra. Pero que fixeches, Pablo Rey? Animal, bárbaro. O fai Pablo. Sempre marca gol. Bárbaro. O increíble é que ten poucos goles feos. Sí, feos non os marca. Ser capaz de ter esa regularidade a hora de facer tantos goles parece moi dificilísimo. É que ten unha luva no seu pé derecho. Sí. Aí temos esa oportunidade que salvou Rubén xusto antes do remate de Santi. Bo partido en líneas xerais do Sofá. Despois o que entre na nosa web ou mañá que envexa o resumo máis ampliado nas redes sociais, verá que o Sofán dispuxo de boas oportunidades, sobre todo esa de Rubén Fraga, pero no 75 asistencia dunha sociedade ilimitada, que é Pablo Rey, poñendo agora o pase, e Marcos Álvarez. Sí, que raro, poucas veces isto pasou. Cómoda, pero ainda así conseguiu cruzar e poñer o 2-0. Hai un equipo que sempre nos deixa finais de infarto. E é o Polvorín. Non sei se lembrades hai 15 días que gañara co Arnoia na última xogada do partido. Pois contra o Estradense pasou exactamente o mesmo. Sucesión de oportunidades. Non creo que furen moito tampouco. É que Pablo Rey non é de furar, Pablo Rey é de... Un partido que viu o presidente do Lugo. Achegouse ata a Estrada, aí o temos a Tino Saqués.
En los últimos 10 minutos, así, Pablo Rey así. Ocasión de ouro para Juan Rey. Ese non sei, entre Brais, a defensa, como salvan que esa difícil situación. é que ese balón non entre. Non entra. E no engadido, na última xogada do Aí che encontro, un barullo aí na área e acaba marcando Rojo. É a segunda vez que lle pasa ao Polvorín, xa lle pasou fai un par de semanas. Sí, fai un par ou tres semanas que tamén gañou un gol así. Creo que foi contra o Atlético Arnoia. De Liga está a ser un dos xogadores sub-23 máis destacados da categoría. Non lle importou aí gastar un cartón amarelo porque o momento de marcar o gol, veña, raca. Cartón. Zulema que xa estuvo no stream. Moi ben colexiadas. Moi ben colexiada. Se o merece, moi ben colexiada. Aí está. Aí o temos, precisamente. Reparte xustiza. Falando con Zulema. Foi a última xogada. Acabouse aí o partido. Vamos. A ver que nos din despois cañotas deste encontro, pero victoria de prestixio para o Arzúa diante do Fabril por 2-1. Rocío. Sí, a verdade é que un Arzúa que ven en clara liña ascendente, leva 6 partidos seguidos sen perder, é certo que a xornada pasada non puido competir polo tema do COVID, pero en clara liña ascendente, que no día de hoxe completou un partido moi serio diante do Fabril, e sobre todo foi máis efectivo, porque ímolo ver no resumo, o Fabril tivo cosas moi claras como esta de Cambón, pero non estivo acertado en área rival, e ao final, pois, un gol de Iñaki Leonardo no treito final foi decisivo para que os 3 puntos quedaran no viso. Os 2 primeiros goles foron de penalti. Bueno. Adiantou o Arzuachiño, empatou para o Fabril Runi con este tanto, minuto 75. Aí ven o gol, mira Iñaki, mira como va a pelota Iñaki, mira que clase, que estilo, que claridad, mira, pumba, pa ti, dalla de novo, Iñaki. Au! Parede e o remate cruzado. Au! Quen é ese tío? Quen é ese tío? Moi boas no As Pontes e este ano está repetindo grandes actuacións no Arzúa. Animal. Rápido de Bouzas, ollo con este equipo. Gran nivel o que está amosando, gañou o Viveiro por 3-1 o 1-0. Sempre o dicimos, vai collendo o ritmo goleador celerino. Se o Arzúa está enrachado, pois o rápido tamén, equipo é o rápido de Bouzas. Claro. 7 sen perder. Sí, 7 sen perder. O 2-0 tamén é un gol moi bonito de Pablo Lede. O pase atrás e como remata de primeiras a toda a escadra. Imparable. Foi onte este partido. Recorta diferenzas o Viveiro con este gol de Arturo, minuto 68. Pumba! Tamén un gol notable ou sobresaínte. Vaya golazo tamén. Esa folla seca. Sí, como lle baixa así na... Metíase no partido Viveiro, pero acabou sentenciando o equipo do Rápido de Bouzas a saída dun córner, acaba marcando o Dilo. O toque co calcaño. Moi ben. Para despistar o porteiro do Viveiro. Ímonos cara a Vilalba con esta victoria do Racing por 3-1 diante do Noia. Levaba 3 empates consecutivos. O Racing gañou ya un Noia que se achega perigosamente aos postos baixos. O 1-0 marcado por... O Noia empezou moi ben tamén, igual que o Xuvenil Pontereas. Empezou moi ben, pero... Xusto ao contrario do Arzúa, que empezou moi mal, está subindo cara arriba, pois eles veñen cara abaixo. Cara frontal da área, para o pase da morte... E esqueceronse de Javi Rey. Non é que houbera poucos, Sí. O 2-1, recurtando diferenzas Ferreiro. Que bo gol. Con ese remate cruzado. Aí dándolle emoción os últimos 20 minutos de partido Ferreiro. Co gol do Noia, un partido que acabou sentenciando Diego Vela no último minuto. Acción rápida de Diego Vela pola banda dereita. Tamén agardaban polo pase algúns, pois Vela dixo, esta é a miña, para adentro, remate cruzado pro ex do Fabril, do Racing e do Bergantiños, entre outros equipos. Xogador de moitos quilates, Diego Vela. E acabamos co acontecido no campo da Grela, victoria do Silva por 3-0. Brais Lema, 150 partidos co Silva. Que grande, Brais Lema, É que leva toda, eu recordo, vamos. Gol marcado por Álvaro Rey e todo moito máis. Desde fai xa varias temporadas, sí, é verdade. O centro é Souto. Moi bo dato, señor Enxogo, moi bo datos. E en 2 corners sentencia o Silva. Señor Enxogo, vale. Todo o que queirades, tédelo aquí. Aquí, Souto fai o pase do primeiro e marca Antonio o segundo. No, noso, stream, noso. Digo noso. Antonio, unha promesa emerxente do fútbol galego. A celebración é tamén espectacular. E fixadevos o 3-0 gol olímpico de Antón Ponse GNG, non G-I-G. G, un N minúsculo, G, mayúsculo. Hai que pegarlle ben, Corrixe e volveu a pasar. Corrixe e volveu a pasar.
Victoria para o equipo de É broma, Barranca e así está a terceira. Así, Arriba tal cual. Somozas 28, Polvorín 27, Bueno, mirad, Barco 23, Rápido 22, Fabril 21, equipos de ascenso e playoff de ascenso. E en zona laranxa ou vermella, Viveiro 12 puntos, Noia é con un partido 12, menos. descenso, 16 é un partido menos, recordo, Cuidado. Este foi o repaso, o noso fútbol, o máis próximo. Estaste a superar, Gustavo, nun tempo récord todo o fútbol repasado. Estou mirando media hora. Veña, que vamos a entrar outra vez de novo moi no complicado en facerlo xogo. menos tempo. Gracias, Gus. Chao. Gusvarelismo. A descansar. Gusvarelismo. Tatuaxe. Bueno, pois enseguida estamos co fútbol profesional, pero antes queremos saber como lle foi a Fran, bueno, pois con esas respostas dos sanxogueiros e a ver se algún deles consegue que don Luís Timiraos finalmente pois teña Twitter ou TikTok ou o que el queira. Fran, que nos contas? Eu creo que vai estar difícil o tema de que Timi faga Twitter, pero a xente pidiu, por si acaso. Pero antes imos falar do Celta, vale? Sabedes que o Celta é dos mellores equipos fora da casa e dos peores na casa. Por que pasa isto? Imos ler algunhas das respostas que nos enviades. A voz celeste que di, pois para o celtismo que vai a Baleiros non miredes porque por falta de animación non é. Ollo, Peña pro lluvia. É que a camiseta máis bonita da Liga pesa. Mira que as cores de Abel Caballero como gañan en Vigo. Tío pola camiseta que levaba o Celta o día do Granada, que xogaría con esa vermella e branca. Dulce que di, quizáis a afección non arroupa o equipo tanto como debera. Moitos asentos baleiros e pouco apego, así custalle máis a calquera. E la Chusa Tepinxo que nos di, a maldición de Mou na casa. Bueno, hai respostas para todos os gustos. Despois, sobre a primeira e segunda federación, sobre a polémica arbitral tanto de Riazor como de Pontevedra, hai moitas respostas, das dúas bandas, ademais. David, o fora de xogo de Charles é demasiado claro para que o asistente non o vexa. Erro grave que marca un partido de rivalidade. Eu son fora de xogo claro como a xogada do empate do Adarve. Agora o Karma só nos debe 2 penaltis claros do Coruxo. Rubén, os árbitros nestas categorías son xente non profesional que en moitos casos ven a un equipo histórico e a tentación no seu día de gloria e as futuras batallas fan que pasen couras como as de hoxe. Forofos con uniforme, ollo Rubén que se veu arriba. José Pedreira, na miña opinión é que a xogada de Bergantiños pode ser penalti. O resto penso que non. O resumen é mesma situación con unha xornada menos. De voltaremos, que os árbitros desta categoría son moi malos. Xa erran en primeira, imaginade aquí. 2 foron claros e co árbitro ao lado, incomprensible. Cris, que nos di, pois polo menos un puido pitar, o árbitro quería protagonismo, hoxe moi mal. El Renacido que nos di, non sabía que as axudas arbitrais ao Atleti Bilbao chegasen tamén ao B, ao filial. Daniel Monteagudo, e o gol anulado a Samu Araujo, grazas Charles, Cañotas, hai spoiler aí, non sei por que di, pero bueno. E Paul que nos di, fora de xogo clarísimo de Samu. E imos xa con esas peticións da xente para don Luís Timiraos. Temos algunha que outra, pero eu destaco estas. A ver, la Chusa Tepinxo que nos di, Timi, non che vale a pena, non vai a ser que te enganches ao Twitter, e agora xa non estás para esos trotes. José Pedreira que nos di, moi fácil, só tedes que dicirlle a Luís Timiraos que abra conta e que así ascende o Viveiro. Pero ollo, unha categoría por temporada. Xa veredes como así sí que abre conta de Twitter Luís Timiraos. E a mellor, pa min é da boa celeste, que di, non lle vexo pinta de tuiteiro. Mellor que comece probando Facebook, que é xa pa xente máis maior. E despois xa se verá se dá o nivel para ter unha conta de Twitter. Neste mundo, ou a este mundo, non chegan sempre os mellores. Así que, Luís Timiraos, xa sabes. Podes facelo ou non. Ti podes empezar polo Facebook, se queres. Sí, xa vou maior. A conclusión é que Luís Timiraos vai maior. A conclusión de todo isto. Mira que montaches, Eu creo que igual que ti eres moi activo en Twitter, Óscar, poderíamos facer, por exemplo, só que faga Twitter para poder mencionalo, sabes? É que a xente lle manda as mencións e as cousas a él, só para mencionalo, nada máis. Non necesitamos que interactúe tampouco. Claro, que él non se ocupe. Nós poñemos ao señor en xogo ou poño meu a xestionar o Twitter, non hai problema ningún. Logo falo con él. Fran, como sempre, un placer. Pasa boa semana e nos vemos para vindeiro domingo. Veña, un bico a todos e a todas. Chao, chao. Bico se aperta, Fran. Bueno, pois Fran Cañotas e o Enxoguich e as respostas dos enxogueiros. Imos xa co fútbol profesional, coa primeira división. Bueno, sí, imos xusto co fútbol profesional. Que nós non podemos poñer o fútbol profesional. A vida é dura, como o cañoto da verdura, xa sabedes, que sempre o digo, é verdad. Na tele non me coñecen que eran fañotas, bueno, pero xa te irán coñecendo. Por eso eu nomeote para que te vayan coñecendo, entendes? Bueno, señoras e señores, ata aquí chegou este Enxoguich 13.
que eu a verdade é que eu pasei moi ben, estuvo moi interesante esta dobre entrevista, non? Primeiro con Tere, despois con Iago Iglesias, contaronnos cosas moi chulas, pero agora chego a full profesional, así que xa sabedes, entrades na nosa web e a ver a primeira e a segunda división, que ides ver o resumo do Celta Mar do Lugo, así que adiante, veña, ao sofá e a ver a que dúas. Moitas grazas a todos e a todas por estar aí, sodes os mellores e as mellores, grazas por facernos chegar aos 25.000 seguidores, sodes uns cracks e unhas cracks. Bicos enormes. Chao, chao. Quero vos.